Ben, desde Marea consideramos, bos días a todas e todos, que a viaxe de Feijóo de mañán a Moncloa un querer e non poder. Mañá estean vostedes atentos e atentas como medios de comunicación, porque o único sincero que van ver nese encontro vai ser a lagrimiña ou o salouco de Núñez Feijóo cando suba as escaleras da Moncloa, unhas escaleras que xa nunca vai poder subir nin pretender subir como presidente do goberno. Isto vai ser, na nosa opinión, o único sincero que vexamos ali, un Núñez Feijóo que botará un salouco polo tren que perdeu, digamos. Todo o demais, na nosa opinión, será postureo. Decimos postureo porque que agora Feijóo se poña farruco con Pedro Sánchez é unha actitude absolutamente hipócrita de alguén que tivo 2 anos para exercer de presidente de Galicia e non o fixo, foi únicamente presidente dos seus intereses personais nunha sucesión a que finalmente no Partido Popular non puido optar porque Soraya lle descabalgou as súas pretensións cos secretos mellor gardados sobre o pasado do noso amortizado presidente. Por esta razón, claro, tuvemos que vivir durante 2 anos, ou padecer, máis ben, durante 2 anos, unha vergoñenta imaxe dun presidente manso e sumiso que agora pretenderá cambiar a súa escenografía, pero nós, afortunadamente, temos memorias. Temos memoria, porque, claro, a pregunta que cabría facerse é quen o vai crer agora, cando se poña como un pavo hinchado, como aquelas fotos nas que salía no barco, verdade? Reivindicando agora unha defensa de Galicia que non fixo durante estes últimos 2 anos. Desde logo, parécenos que é absolutamente increíble en términos políticos, máis que nada porque lembramos destes 2 anos a súa interesada afonía. Unha interesada afonía que se producía, sabemos seguramente, esa afonía se producía porque tuvo que tragar cos vetos da AP9 do propio Partido Popular. Unha interesada afonía que se produciu porque tuvo que tragar co retraso na execución dos plazos ferroviarios, de todo tipo de infraestructura ferroviaria, que se tuvo que tragar unha reducción do 30% dos orzamentos previstos en materia de infraestructuras no ano 2016 e que se tuvo que tragar que se deixasen de executar deste que gobernou o Partido Popular con Mariano Rajoy desde 2011 2.400 millóns de euros en infraestructuras. Entón, claro, tanto tragar provocou unha afonía que durou 2 anos. Vaya, pois esa afonía parece que se despexa agora. Non, pois agora ninguén vai crer esa actitude absolutamente de postureo, porque ao final Núñez Feijóo é o mesmo de sempre. É un Feijóo renovadamente cínico, corrupto e indolente. Decimos cínico porque, claro, reclamar agora o traspaso da AP9 e facer de so bandeira, atreverse a coller eso como bandeira, cando foi o Partido Popular, o seu propio Partido Popular, que ele aspiraba a suceder, pero que non puido facer porque non lle deixaron, quen o vetou 4 veces no Congreso durante esta legislatura, é algo absolutamente cínico. Como é cínico reclamar agora, enarbolar un sistema de financiamento autonómico do que na Cámara Galega aínda non sabemos en que vai consistir, porque a única forza política que non deu pistas sobre que sistema de financiamento autonómico quere é o Partido Popular. Entón, non sabemos se fala de financiamento autonómico, como dice, en que términos vai expresar esa vontade de financiamento. Tamén nos parece cínico decir agora que vai reclamar non sei que en relación ao tren cando recordamos ese retraso nos plazos xa comprometidos anteriormente das infraestructuras ferroviarias, cando lembramos a reducción do 30% dos orzamentos en infraestructuras, cando se deixaron de executar 2.400 millóns de euros recoñecidos polo propio Estado por investimento en infraestructuras. Non, o tren da reivindicación seria a nivel político xa pasou para Núñez Feijóo. Decimos, ademais, un Feijóo renovadamente corrupto porque a semana pasada vivimos nesta Cámara algo absolutamente grave, que foi o aval que deu o Partido Popular a unha actuación como a da Valedora do Pobo de colocación da sobrinha de don Manuel Fraga, a colocación da irmá do vocero parlamentario do Partido Popular a dedo, declaradamente por unha sentencia con arbitrariedade e desviación de poder. Vamos, un enchufe de toda a vida. As prácticas propias do Partido Popular que levan o sello inequívoco de Núñez Feijóo nas súas prácticas renovadas cas que vai a Madrid. E decimos finalmente un Feijóo indolente porque Feijóo vai pedir a Madrid en relación á explosión de Tui mentras aquí non manifesta a máis mínima humanidade. A semana pasada vimos como nesta Cámara o Partido Popular votou en contra, podendo votar a favor, votou en contra
da aprobación dun plan de atención psicolóxica ás vítimas da explosión de Paramos. Ese é o Partido Popular. O Partido Popular, e concretamente para Feijóo, parece que os mortos de Paramos valen menos que os dos incendios, e terá que explicar por qué. Aprobouse o xoves pasado, como saben, o decreto de axudas as indemnizacións por morte das persoas falecidas en Paramos, e son 45.000 euros inferiores ás que se aprobaron no caso das vítimas dos incendios. Para nós, para En Marea, todas as vítimas son iguais e, polo tanto, a mesma administración con apenas 8 meses de diferencia non pode establecer unha diferencia tan arbitraria entre unhas vítimas e outras. E terán que explicar por qué. E iso non se pode ir explicar a Madrid, hai que explicarlo en casa, a diferencia do que se fixo a semana pasada. E, en terceiro lugar, tamén parece que para Feijóo as vítimas de Paramos foron algo culpables da explosión de Tui. E como foron algo culpables, van a ter que reparar algo o valor das súas vivendas. Por iso, a Xunta e o Goberno e o Partido Popular negouse na Cámara Galega o xoves pasado, o mércores pasado, a aprobar a indemnización polo 100% do valor das vivendas. Van ter que pagar do seu peto parte do diñeiro que costa a reconstrucción dos seus propios fogares. Isto é inaudito. En resumo, veremos mañá a un Feijóo farruco que en realidade é unha lagartixa que axita moito a cola para que se vexa que está vivo, pero que en realidade é absolutamente inofensivo porque está acabado políticamente, porque o seu ciclo político acabou tanto en España como en Galicia, onde a súa credibilidade rozou o cero absoluto tras estes 2 anos de afonía interesada en Madrid. Permítame un pequeno apunte. De que falar nesa reunión? Pois, aparte dos temas que xa anunciou, nos pensamos que o tema da Penova habería que abordalo conxuntamente ca A57. Como saben vostedes, unha autovía que está planificada entre a Coruña e Porriño que discurrirá apenas a 10 km da AP9, nun custo aproximado de 1.200 millóns de euros. Nos pensamos que con ese diñeiro o que se podería facer é rescatar inmediatamente a AP9 e poñer o servicio da cidadanía. Da mesma maneira que agora o goberno de Pedro Sánchez se acaba de comprometer a liberar os peaxes ou a liberar as autopistas as que lle remata a concesión noutras latitudes do Estado, e da mesma maneira que o Estado aprobou o rescate das radías de Madrid, aquí podría facerse, e ademais En Marea aporta unha solución concreta, anulando, modificando a Lei de Estradas do Estado para suprimir a A57 e destinar o diñeiro que estaba previsto para ela para rescatar de forma inmediata a AP9. Esa é a nosa solución, así de clara. Habría que abordar o debate de forma integral. En segundo lugar, non se vai falar de ENCE. Pois nós queremos que se fale de ENCE. Queremos que se diga expresamente que non queremos que siga ENCE na ría e que a prórroga que se aprobou de xeito ilícito, de xeito absolutamente institucionalizadamente corrupto durante o goberno en funcións de Mariano Rajoy debe ser revocado inmediatamente e de oficio polo goberno de Pedro Sánchez, algo que evidentemente Feijóo non plantexará por 2 razóns. Primeiro, porque foi o seu propio goberno en Madrid o que aprobou a prórroga, e segundo, porque nunca se sabe onde vai acabar un de conselleiro delegado. E en terceiro lugar, habería que falar tamén de Meirás para que recibise o mesmo tratamento e a mesma axilidade que o Val dos Caídos na súa recuperación para o público e na recuperación da memoria, e dos temas adicionais de ferrocarril, pero non de AVE, de ferrocarril convencional. Hai que falar, e hai que falar pronto, e xa da liña Ferrol-Coruña, hai que falar da liña Coruña-Lugo, hai que falar da liña Ferrol-Ribadeo e hai que falar da liña, evidentemente, Ourense-Santiago. Calquera que viaxe diariamente entre estas 2 cidades contemplará con escándalo as frecuencias horarias e a falta de estacións intermedias. E no resto das liñas que acabo de comentar, xa será difícil incluso encontrar a quen viaxe nestas liñas para preguntarlles nada, simplemente porque o Estado se está deixando morrer. Pois aí, na vertebración interior de Galicia, por medio dun transporte público competitivo e de futuro, como é o ferrocarril convencional, é no que teria que estar tamén centrado o presidente que mañán vai a poñer poses de farruco cando sabemos que realmente non o é. E, finalmente, falar de construción naval, pero non solamente con relación á autorización de novos encargos e unha nova estrategia comercial, sino incluso para que en relación á construción de eólica mariña en Navantia non nos limitemos a construir as torres, sino que construamos tamén as turbinas, que é o que xera un maior valor engadido e do que temos a capacidade técnica e a capacidade humana para facelo. Compre non resignarse a unha política de propaganda e a unha política de falsa reivindicación despois de 2 anos de silencio.
compre poñer en riba da mesa todos os problemas que ten o noso país e compre abordalos de forma integral. E iso que teria que facer mañán Núñez Feijóo e non unha fixida pose de faro co fronte ao goberno de Madrid.